Na tarefa da sinfonía da vida, moitas veces perdemos as notas máis suaves e fermosas. O ritmo implacable do traballo, as ambicións e as tarefas diarias poden facernos xordos aos suaves murmurios do amor. Hoxe, imos falar dun tesouro moitas veces dado por feito, o amor duradeiro da túa muller. Coñece a Mark, un bo home, dedicado á súa carreira e a proporcionar a súa familia. Traballaba moitas horas, pensando constantemente no futuro, no éxito, en asegurar unha vida cómoda. Pero no medio dos seus grandes plans, aos poucos comezou a pasar por alto os pequenos xestos diarios de amor da súa muller, Sara. Chegaba a casa esgotado, asentindo vagamente mentres ela contaba o seu día, a súa mente aínda nas follas de cálculo ou nos próximos prazos. Esqueceu aniversarios, desestimou as súas preocupacións como triviais e deixou que a calidez da súa conexión inicial se arrefriase nunha rutina cómoda, aínda que algo distante. Sara, unha vez vibrante e chea de anécdotas alegres, comezou a retirarse en silencio. Non se queixaba, non demandaba, simplemente esvaecíase aos poucos, como unha lámpada cunha bombilla fallando. Mark notou un cambio, un sutil silencio onde antes había risas, unha certa reserva onde antes había un afecto aberto. Sentía unha vaga inquietude, unha sensación de que algo faltaba, pero non puido identificalo con precisión. Unha noite, despois doutro día exixente, Mark sentouse na sala de estar, Sara xa estaba na cama. Colleu un bello álbum de fotos, pasando páxinas do día da súa boda, as súas primeiras aventuras e o nacemento dos seus fillos. Tiña os ollos brillantes de Sara, o seu sorriso xenuíno, o xeito en que o miraba con amor sen reservas. Entón deuse conta, facía moito tempo que non vía ese brillo nos seus ollos. Lembrou como ela lle deixaba notas pensadas, facía as súas comidas favoritas sen que el o pedira, e era o seu maior apoio en cada desafío. Recordou unha conversa recente cun colega maior, que sabiamente comentara: "Fillo, non deixes que a busca do ouro te cegue ante o diamante que xa tes." Mark deuse conta de que estivera tan centrado nos logros externos que descoidara a xoia máis preciosa da súa propia casa. Esa noite, fixo un voto silencioso para cambiar. A mañá seguinte, en lugar de correr ao seu teléfono, sentou con Sara para almorzar e escoitou de verdade mentres ela falaba dos seus plans para o día. Trouxo flores, non por unha ocasión, senón simplemente porque pensou nela e quería ver o seu sorriso. Comezou a facer pequenas tarefas que ela normalmente facía, só para aliviar a súa carga. Comezou a mirala aos ollos cando ela falaba, a coller a súa man mentres vían a televisión, a darlle as grazas especificamente polas innumerables cousas que facía pola súa familia. Aos poucos, como ao amencer despois dunha longa noite, a luz de Sara comezou a regresar. A ese súas risas encheron a casa unha vez máis, os seus ollos recuperaron o brillo e a calidez entre eles reavivouse. Non foi unha transformación dramática repentina, senón un florecemento gradual, nutrido por un esforzo consistente e sincero. Mark atopou unha profunda alegría nestes momentos compartidos, un sentido máis profundo de paz e plenitude do que calquera éxito profesional lle dera. Non só estaba recuperando a súa muller, estaba redescubrindo os alicerces da súa propia felicidade. Mark aprendeu que valorar o amor da túa muller non é só pola felicidade dela, é por enriquecer a túa propia vida sen medida. O seu amor é unha fonte constante de forza, conforto e motivación. Recoñecer que o seu apoio, a súa paciencia, a súa comprensión e a súa presenza son agasallos inestimables que non se poden mercar nin substituir. Coidar este vínculo significa dedicar tempo, mostrar aprecio e recordarlle constantemente que é vista, valorada e amada. O seu amor é un espello que reflicte o teu mellor ser, un porto segro nas tormentas da vida e a áncora que mantén o teu mundo estable. Non deixes que o ruído do mundo afogue a melodía máis fermosa da túa vida. Tómate un momento hoxe para apreciar de verdade a muller que está ao teu lado. Dille o que significa para ti, móstralle a través das túas accións. Non deixes que o precioso agasallo do seu amor se esvaeza nunca, porque ilumina todo o teu mundo. Se esta historia resonou contigo, dalle a gústame e compártea con alguén que precise escoitala. Para máis historias inspiradoras e ideas sobre relacións, subscríbete a Galicia Andreipo.